igual é un pouco feo que diga isto, pero eu creo que somos un grupo de referencia dentro tanto do tema do desenvolvemento rural como da produción agraria. Somos un equipo multidisciplinar, estamos integrados basicamente por economistas e por enxeñeiros agrónomos e de montes e enxeñeiras tamén, e o que procuramos é dar unha visión integral na área que temos de investigación nas zonas rurales do futuro e da realidade destos espacios. Entonces, traballamos moito con explotacións agropecuarias, fundamentalmente gandeiría, e despois tamén facemos un traballo importante de análise e avaliación e tamén de diseño de políticas públicas aplicadas ás zonas rurais. Eu o que creo que o rural é un espacio diverso, no que collen infinidade de actividades, desde as que están vinculadas ca produción de alimentos, pero tamén, como tú ben dís, a produción enerxética e tamén, porque non, a produción de madeira. Cal é o problema? Que estes dous últimos actividades, que realmente teñen un gran potencial e crean moita riqueza, utilizan os espacios rurales como mero soporte. É dicir, o que hai é unha transferencia de renta da riqueza xenerada en estos espacios desas zonas rurales cara espacios urbanos. Te vou a poñer un exemplo relacionado coa produción de madeira. O concello, o municipio galego, que ingresa a maior cantidade, pero a moita diferencia do resto, por cortas de madeira, non é ningún concello rural, é o Concello da Coruña. Por que? Porque, por un lado, temos a residencia, a maior parte da poboación é urbana que sigue vinculada a través da propiedade nestas zonas rurales, entonces os beneficios xenerados por esa actividade madereira, unha vez que se produce a corta, onde van? A esos espacios urbanos. Ese sería un exemplo. O caso dos eólicos é outro exemplo paradigmático do que estamos falando. O que pasa é que para modificar eso, o único que se requiere é voluntade política. É dicir, se houbera outro tipo, un sistema impositivo diferente do que temos, que gravar este tipo de actividades e que garantizara que unha parte desa riqueza quedara no rural, isto estaría solucionado. Si vigiláramos os procesos de concesión e os procesos de negociación cos veciños e veciñas a hora de obter un rendemento adecuado a partir desas instalacións, o resultado sería completamente diferente. Pero, de momento, que sí que é certo que este tipo de industrias o que están é xenerando un esvaciamento, unha saída dos rendementos xenerados do rural cara a zonas urbanas. Iso foi unha cousa que temos que facer, os investigadores e as investigadoras, é formar novos investigadores e investigadoras. Entón, nós levamos moitos anos traballando en América Latina, fundamentalmente en México, tamén menos en Guatemala e en Brasil. En Brasil, por exemplo, xa se defenderon varias teses de investigadores e investigadoras que traballaban con nós. Aí estamos traballando moito coa cuestión dos bens comunais, porque non solamente temos comunais nós, tamén hai outros países no mundo, moitos, que teñen este ben. Entón, fixemos un análisis comparadas dos modelos de xestión. No caso de México, eso xa é unha inquedanza miña, sempre me interesou moito a economía feminista e me interesou moito a cuestión dos cuidados, porque o reparto completamente inxusto no sentido de que recae sobre as mulleres ese tipo de traballo de maneira casi exclusiva, é unha realidade que tamén vivimos en Galiza e que está lastrando a permanencia das mulleres nas zonas rurales. Entón, me xurdiu esa oportunidade de traballar con unha das investigadoras máis reputadas en México en estas cuestións, que é Emma Zapata, na dirección dunha tese, e claro, tireme á piscina porque foi unha tese da que aprendín moitísimo a pesar desa realidade tan afastada de nós. Pero ese rol secundario da muller e ese asumir o traballo de cuidados, que son fundamentales para a pervivencia da vida, por parte das mulleres, eso se comparte en México e aquí.
E que, por suposto que non. Por iso eu estou reorientando a investigación, eu e máis compañeiras e compañeiros do meu grupo de investigación, cara a darlle un papel preeminente á muller nos nosos estudios, porque que hoxe en día as mulleres son o soporte das zonas rurales e a viabilidade destes espacios depende delas. Ademais, incluso en diferentes investigacións, acabamos de vir de pechar un proxecto europeo que se chama Xerpa, no que, bueno, participan 40 grupos de investigación de toda Europa e nos demos conta dunha cuestión que eu creo que para os que vivimos nas zonas rurales xa podíamos percibir, que as mulleres son as protagonistas non solamente a hora de realizar os cuidados, sino que son as protagonistas tamén do dinamismo social destes espacios. A participación, fixemos un inquérito bastante amplio tratando de averiguar cales eran os colectivos que máis participaban na vida social e no que nos encontramos é que as respostas maioritarias a resposta mayoritaria foi que o colectivo máis participativo, a pesar, curiosamente, de que o que dispón de menos tempo son as mulleres. E ese proxecto que falas con Ana Cabana, que é o proxecto Geusa, é un proxecto interesantísimo no que estamos facendo análisis preciosas como, por exemplo, analizar as novas entrantes nas zonas rurais, e iso vai dar lugar tamén a unha tese de doutoramento, e tamén estamos analizando o papel que teñen as mulleres nos montes veciñais en Mao Común. Estamos empezando pola provincia de Lugo e esperamos ter financiamento no futuro para ir estendendo a máis provincias. E que esa pregunta que faz é fundamental. Porque se te das conta, cando falamos da viabilidade das zonas rurais, de que se fala? De o inverno demográfico, de tasas de natalidade baixísimas, as mulleres somos culpables porque non temos suficientemente número de nenos, os vellos tamén son culpables porque temos un rural moi embellecido, e en cambio non se poñen o foco nin do discurso, nin das políticas no que acabas de decir ti. Que máis dá o número de fillos que teñamos as mulleres que vivimos no rural se non xeneramos un entorno amigable para a xuventude, para conseguir que cando teñan 18 anos non se marchen? Daste de conta que todo este revival de política natalista é, a parte de ineficaz e obsoleta e con unha componente ideolóxica moi reaccionaria, profundamente ineficaz, que é obvio. Que temos que facer? Pois xenerar condicións de vida do rural do século XXI que sexan adecuadas para estas persoas, para este colectivo. Pois igual tenemos que pensar un pouquiño que tipo de ocio demanda estas persoas e, sobre todo, e eu eso, non sei se teño a razón ou non, son economista e non podo evitar ter un sesgo económico, pero a viabilidade destes espacios, que os mozos e as mozas se queden, vai a depender de que señamos capaces de ofrecerlles emprego e renta de tal maneira que sexan atractivos para quedarse. E outro elemento moi importante é a vivenda, que sempre se fala da vivenda como gran problema, pero pensamos en Madrid, en Barcelona, en Vigo, e no rural hai un problema gravísimo de acceso á vivenda. Pois eu creo que os docentes xogamos un papel destacado nisto. Eu procuro os meus alumnos, futuros enxeñeiros que van a desenvolver o seu traballo en estes espacios, primeiro, achegarlles unha visión realista destes espacios. Porque moitas veces os técnicos actuamos como paracaidistas ilustrados. Chegamos ao territorio, aterrizamos ali, como somos tan listos, que para algo temos un título universitario, chegamos ali a decirle a xente o que ten que facer e o que é máis grave, o que necesita. Entón eu creo que os técnicos temos que aterrar nos territorios primeiro con humildade. Temos que saber escoitar, porque se sabemos escoitar nos vamos a facer unha idea moito máis precisa dos recursos e das necesidades que existen en esos espacios. Entón, por un lado, lles transmito esa idea de que teñen que aprender primeiro, porque o que non poden ir é alimentando conflitos. E o segundo, esa visión realista das zonas rurales, procuro transmitirlles optimismo, porque eu son moi de vir chorada da casa, os problemas os sabemos todos,
pero o rural non é un problema. O rural é un recurso, unha fonte de recursos impresionante para o conxunto da sociedade.